Arrasado por completo. Este é o estado no que quedou o restaurante Miramar Praias, situado a carón da praia de Barraña, na estrada Cabo de Cruz. O lume orixinábase onte domingo ao redor das 7 da tarde, pouco despois do seu peche. Unha chamada ao 112 alertou os equipos de emerxencias, que rapidamente se desprazaron ata o lugar. Non houbo que lamentar danos persoais, xa que esas horas o establecemento estaba pechado, pero os danos materiais si foron cuantiosos. Os bombeiros e o persoal de emerxencias tivo que traballar arreo para sufocar as lapas que con gran virulencia devoraron as instalacións, na súa maioría de madeira, pero os esforzos foron en balde. Cando chegamos o incendio estaba moi desarrollado e prácticamente se afectaba a todo o local, e ademais favorecido porque había moita, era de madeira, e tamén o vento que había onte, pois a esa hora facía que as lapas que se desorara moi rapidamente. Nada, apagamos o incendio, sen lamentar danos persoais porque non había ninguén nese intre no restaurante, que estaba pechado. Rematamos a obras 10:30 a actuación, estivo tamén a Policía Local e Garda Civil como vos dixen, danos materiais moi graves. Esta mañá, xentes da Policía Científica da Garda Civil achegáronse ata as instalacións para tratar de recoller mostras que axuden na investigación, para tratar de esclarecer a posible orixe das lapas. Non descoñecemos que iban ir esta mañá a investigar as posibles causas do incendio, pero xa te digo, cando nos chegamos estaba prácticamente todo desarrollado o incendio e unha tarefa laboriosa. Foi unha das cousas que nos dixo o propietario cando chegou ali, que había 10 botellas de gas ali na zona que houve que protexer para evitar males maiores. Todo apunta a un curtocircuito nalgúns dos aparellos eléctricos do restaurante, como causa máis probable do lume.